Boas noites. Bo Nadal. Bo 4 de Nadal, para ser máis precisos. Bueno, primeiro, agradecer a Alberto Esteve, xornalista, o pequeno vídeo este que serviu para crear un ambiente ao Instituto de Estudios Vigueses pola invitación e a miña noraboa porque en Vigo exista un fórum destas características, non? E sobre todo a Xoán Carlos Abad, non? Que ademais de presidente do Instituto de Estudios Vigueses, pois é un colega, non? Historiador. É o mellor especialista que temos sobre a República e a Guerra Civil en Vigo, non? Apertas aos membros do Movemento Obreiro, das plataformas democráticas que están aquí presentes, que fomos decisivos no tránsito da dictadura á democracia en Vigo ou dende Vigo. Eu vou falar, xa o dixo Xoán Carlos na presentación, na miña dobre condición de historiador de oficio, pero tamén de protagonista destes feitos. Eu son nacido en Colla e no momento da transición era membro fundador do Partido Comunista de Galicia e membro do Comité Central do Partido Comunista de España dende 1972. Puse no título Fixemos con todo porque a miña idea era dar unha conferencia pero donde se explicase o protagonismo coral, colectivo neste tránsito a democracia en Vigo. Por eso empreguei, que non é nada usual, a terceira persona do plural. Vou falar do que organizamos para reivindicar e implantar a democracia e a autonomía de Galicia dende Vigo. Vigo xogou un papel central na loita pola democracia e pola autonomía de Galicia, como sabemos, sobre todo os vigueses, a mellor fora daqui non hai tanto consenso, pero cos datos que darei hoxe creo que quedará demostrado. Queremos, polo tanto, facer memoria. Luis Cernuda, nunha poesía, decía, vou no traducilo en galego, recórdao ti e recórdao aos demais. Isto último cada vez é máis importante e a nós non nos ven nada mal refrescar a memoria, polo que falei con algúns de vos para que organizar esta conferencia, pois son 40 anos e as cousas máis ou menos se garda na memoria, outras non, por eso que temos que facer un exercicio colectivo de memoria, dar testemunho da historia recente, pero dunha historia recente, pero que está públicamente, sorprendentemente ou non sorprendentemente esquecida. Non se explica que nunha cidade como Vigo non haxa unha rúa, ningún colexio, ninguna conmemoración, nada sobre o 4 de Nadal. Nada. Ni siquiera unha unidade didáctica para os colexios sobre o 4 de Nadal. Hai unha ocultación do noso pasado máis recente. Ou é que se quer explicar o pasado máis recente de outra maneira moi distinta a que nos vivimos en aqueles anos. Polo tanto, a xente moza descoñece hoxe en día as orixes sociais das nosas institucións democráticas. Como é un tema que case está sin investigar, aunque seña en formato audiovisual, eu quero aportar datos inéditos na súa gran maioría na bibliografía historiográfica e se cadran nun momento posterior redactado, non? No título tamén falo de transición, claro, pero de transición, que entendemos por transición da dictadura a democracia? Normalmente se lle dá un sentido político legal, é dicir, os acontecementos que se suceden en España entre abril de 1977 coa legalización do Partido Comunista e decembro de 1978 con referéndum constitucional. Nos vamos dar un sentido máis histórico, máis fondo, máis social, galego, de maneira que vamos a referirnos nesta charla
aos acontecimentos que van dende a folga do 72 ata o referéndum do Estatuto de Autonomía en 1980, é dicir, a transición no sentido amplo. Vigo, 1972, foi clave con Ferrol e Santiago na formación e a difusión dunha conciencia democrática e autonómica en Galicia, que non naceu do réxime que tiñamos naquel momento, sino que naceu contra o réxime que tiñamos naquel momento, e iso hubo que facelo, crear esa conciencia social amplia en favor de unha democracia e en favor dunha autonomía para Galicia. En todas as manifestacións do tardofranquismo, a oposición berrábamos unida isto: liberdade, amnistía, estatuto de autonomía, que é a guía que nos vai servir aquí tamén para todo o que imos decir. Eso é o que queríamos: liberdade, amnistía, estatuto de autonomía. Por lo tanto, seguindo con este concepto amplo de transición, donde non solamente está a política, entra tamén a sociedade, temos para nós que a verdadeira transición histórica da dictadura á democracia, da democracia ás libertades políticas e sociales, ten lugar neste espacio temporal entre o ano 1972 e 1980, que habría que adaptalo a outros lugares, noutros lugares a mellor con datas diferentes de principio e de final. Por tanto, para falar de como se logrou a democracia, hai que falar primeiro do movimento obreiro. En 1972 houve un paro en Citroën, imaginados vos, por unha xornada de traballo de 44 horas. Imaginados como vivían os traballadores na época do franquismo. Un paro por 44 horas, por ter o sábado tarde libre. Trouxo o despido de dirigentes sindicales. Elvira me contaba que tiña ela pois aínda o expediente dos despedidos dese paro laboral en Citroën. Houbo, se estendeu a folga a outras empresas de Vigo en solidariedade cos despedidos de Citroën, e houbo máis despedidos nesa espiral tremenda que levaba que consecuencia da falta de legalidade para facer unha folga, para facer unha manifestación, para opinar de xeito diferente ao réxime establecido naquel momento. Todo se convertía en problemático e todo acababa con represión. Por lo tanto, durante esos 15 días que durou a folga do 72, se pasou moi rapidamente dunha folga laboral a unha folga política, de pedir libertades sindicais a pedir libertades políticas. Eu escribía nunha octavilla o 12 de setembro de 1972, facíamola en castelán, porque aínda non colléramos o hábito nos de facelo e a xente de lelo en galego. Decíamos: por la libertad sindical y los derechos a la manifestación, reunión, expresión. E remataba: por el derecho de huelga. No queremos vivir bajo la dictadura. Viva la libertad. El Comité de Huelga General, Comisiones Obreras. 1972 Vigo convertiuse nun baluarte da loita pola democracia en Galicia e en España. Pese a salvarse represión, que a xente moza hoxe non se pode ni imaginar, que os seus pais viviran nun contexto como que, por unha folga en solidaridade cos despedidos nunha empresa, houbera 4.000 despedidos que logo quedaron en 400. Se ocupara Vigo militarmente por parte da Policía Armada, dos grupos de intervención, da Brigada Político-Social. Detencións masivas, malos tratos e incluso algún caso probablemente de tortura neste edificio no que estamos e tamén na comisaría de Taboada Leal. Toda esta brutalidade reduzo ao mínimo, eso que tivo de positivo, o apoio social ao réxime de Franco en Vigo, e expandeu a necesidade da democracia
non solamente entre os traballadores, que estaba moi claro, sino incluso entre algúns empresarios que empezaron a darse conta de que o réxime de Franco pois non podía seguir nesa situación, é dicir, machacando aqueles que pensaban diferente ou incluso que querían melloras de tipo laboral. Queda por decir que esa represión da folga do 72 truncou moitas vidas e familias. Eso é pouco coñecido, quedou na privacidade desas casas. Hai compañeiros das empresas que ficaron despedidos ata a amnistía 5 anos despois, en 1977, o caso de Margarita, que está por aquí, Rodríguez, de Álvarez, o caso de Xidro Montes, de Citroën, está a súa familia aquí. Ese sufrimento diario, en realidad, un precio que houve que tiveron que pagar, ou que tivemos que pagar para traer a democracia a este país, 40 anos despois podemos denunciar que non tivo ningún recoñecemento, ninguna reparación. Bueno, compensa saber que a folga xeral de setembro de 1972 creou as precondicións para o tránsito en Vigo e en Galicia da dictadura á democracia. En 1974 empezamos a construir as plataformas democráticas de oposición, aínda na clandestinidade. Todos estábamos de acordo con a necesidade de unha ruptura democrática entre dictadura e democracia. Eu salín nese mismo ano 74 da cadea, estiven aquí tamén en Coruña por un conflito laboral no consorcio industrial do Miño, e a saída da cadea e a volta a Vigo empezamos a organizar a Xunta Democrática de Vigo despois de xullo de 1974, en que se constitúe en París. É a primeira gran plataforma da oposición vinculada aos movimentos sociais antifranquistas, non? Hai que decir que en Vigo construímos unha Xunta con maioría de independentes, como Valentín Paz Andrade, Víctor Moro, Alfonso Álvarez Gándara, Xosé Bargó, Maximino San Martín, o sacerdote Alfonso Magariños, Baldino Varela, que estaba por comisións, polo Partido Comunista de Galicia, estaba eu, e me acompañou, me recordaba outro día, Xulio Calviño, en algunhas desas xuntanzas. Valentín, Pepe Bar, Maximino, xa non están entre nós, no? Reuníamos normalmente no despacho, que é a súa casa, en Marqués de Valladares, do arquitecto Barbó, e tamén algunhas veces na casa de Valentín Paz Andrade, en Samil. Tivemos importantes apoios fora dos sindicatos e dos partidos ou das persoas representadas na Xunta Democrática de Vigo, apoios importantes na igrexa e no ámbito da comunicación na prensa. Eu quero aquí recordar, para que quede memoria, do apoio que nos prestaron os xesuítas Villamil, Magadán, Seixas, que nos deixaron tanto o Colexio de Teix como a igrexa e os locales de Marqués de Valladares, para facer xuntanzas e incluso asambleas do movimento obreiro, polo menos durante 10 anos. Eu recordo vir da Universidade de Madrid no ano 1968 e reunirme con estudiantes da Universidade de Santiago no Colexio Xesuítas en Teix, e asambleas obreiras tanto en Marqués de Valladares como na igrexa dos Xesuítas de Teix no Colexio. Polo tanto, en fin, que quede en memoria de ese apoio. Sabedes que estábamos na clandestinidade por parte da orden dos xesuítas, non? Logo, a prensa necesitaba a liberdade, como nós, para existir, pero se acaso máis, porque unha prensa sin liberdade de expresión, que é, non é nada, son correas de transmisión do poder establecido. E aí hubo algo máis que informar por parte dos jornalistas. Hubo compromiso pola democracia, e ademais pois nos serviron de protección cando caía a represión. Sinto que Gerardo González Martín, non está hoxe aquí, me disculpou por razóns persoais,
que non podía estar, por desgracia, pero tamén un recordo para él, porque nese sentido estou moi agradecido na miña última detención, todo o que fixo ele, doña Indiscreta, desde Radio Popular, foron moi importantes, non só para conquistar a democracia, sino tamén na construcción das institucións democráticas na súa primeira fase. E tamén quero deixar constancia dos nomes dos periodistas, dos jornalistas daquel entón, moitos deles están aquí, nas primeiras filas. Na Voz de Galicia, Segundo Mareño, morreu, Descanse en Paz, Rodrigo Varela, Mari Carmen Parada, Antonio Gea, Gustavo Luca de Tena, dirixía a Voz de Galicia na Coruña, Francisco Fillao, Pillao naquel momento, en el Pueblo Gallego, Juan Herrera, non sei se está por aquí, habéis convocado, estaba, Manuel Orío, Manuel López Prado, no Faro de Vigo, Fernando Franco, Ánsel Vence, José Ánsel Sesteira, Francisco de Pablos, que si están por aquí. Dirixía o Faro de Vigo nese entre José Landeira primeiro, José Francisco, Armesto Faginas e despois. En Radio Popular, saudíxense, sobre todo, Xerardo González Martín, tamén Xerardo Rodríguez, Víctor Freixanes, en Radio Vigo, Fernando Alonso, en El Pope, Fernando Ramos, e en Radio Nacional, Xoán Vila, que xa non está entre nós. Bueno, en marzo de 1975 constituímos as diferentes xuntas democráticas de Galicia, a Xunta Democrática de Galicia en Viana do Castelo, co calor da revolución dos cravos, non? Santiago Álvarez desplazouse incluso dende París para estar presente, presidiu esa constitución formal da Xunta Democrática de Galicia, Valentín Paz Andrade. O ano seguinte fixemos unha manifestación da que vos acordades moito, nos acordamos todos moito, sempre hubo moitos comentarios cando falei con algún de vos para este acto de hoxe. Foi a manifestación do 15 de febreiro de 1976, era de toda Galicia, os gobernadores civiles controlaron para que non poidera viaxar aquí xente de outros, había xente de outros lugares, os da Coruña os pararon, xente da Coruña e foto, os pararon en Arcade, pero bueno, os que éramos de Vigo e algúns que lograron chegar, nos juntamos no Hotel Samil e logo viñemos en manifestación ata as Travesas, e ao chegar as Travesas na Avenida de Castelao ali cargaron e nos deron unha gran malladura, e do que quedou na memoria dos que ali participaron pola malladura que nos deron, porque eu viña da Universidade de Madrid e sabía que nun caso así hai que meterse entre os coches, ¿no? Pero outros non tiñan tanta experiencia, e a Fernando García Udín da Coruña, por exemplo, e que lle deron forte algún máis de Vigo que non imos decir aquí. Entonces, por que? Porque estaban esperándonos e alguén, eu confeso aquí por primeira públicamente que fun eu e pido perdón, sacou eso de berrar: policía, detente, a Xunta está presente. E a malladura ainda foi maior, porque para nada querían a Policía Armada, os grises, aceptar ninguna outra autoridade que non fora o gobernador civil desta provincia. Xosé María Mella, subido á estatua do emigrante, fixo unhas fotos, unha delas estaba, ya dimos a Alberto para poñela no vídeo que se pasou ao principio. En xullo de 1976 se creouse a Táboa Democrática de Galicia, que era a Xunta Democrática de Galicia máis a plataforma de converxencia na que estaba o PSOE. Chamamos de Táboa Democrática de Galicia e aos diferentes persoas e grupos políticos que estaban na Xunta Democrática se sumou pois o PSOE, Manolo Soto, Indalecio Tizón, Panchulo, Francisco González, Amadeus, estes dous últimos que xa non están entre nós. Do PSP participaban nas reunións da Táboa Jesús Baillo e Jorge Parada, que tamén participaban na Xunta Democrática, que era a plataforma anterior. Do PT, Manuel Espino, que creo que xa morreu. Os dous éxitos da Táboa foron, primeiro, a manifestación da amnistía, dar cobertura á manifestación da amnistía de xuño de 1976, e o segundo, que é máis importante, levar a Valentín
Paz Andrade, representando a toda a oposición de Galicia, a Comisión dos Nove que negociou en Madrid con Adolfo Suárez as condicións do tránsito á democracia, non? Iso foi en decembro de 1976. Valentín deixou un informe que está publicado sobre o resultado da súa participación na Comisión dos Nove, que son dous e os dous se cumpriron. Bueno, el o tiñamos falado tamén na Xunta Democrática primeiro e logo na Taula Democrática de Galicia. Un, darte ao órgano de poder autonómico en Galicia o nome de Xunta. E así foi, a primeira Xunta foi a Xunta Preautonómica de Rosón, non? E outro, conquerir para Galicia un estatuto do mismo nivel que o País Vasco e Cataluña, cousa que se conseguiu despois de moitas idas e voltas en 1979. Bueno, a manifestación da amnistía de xuño de 1976 é moi importante que a recordemos, a ver si todos facemos memoria. Foi o 21 de xuño de 1976, porque o día ven a data, porque esta hai casi non hai noticias de prensa desa manifestación, que foi moi importante para Vigo. Sei a data porque o día anterior casei con Mariluz no xulgado da Alameda. E o padriño fora Xosé María Mella, tivemos que ir rápido a unha reunión que tiñamos das preparatorias da manifestación do 21 de xuño, que foi a primeira autorizada en Vigo dende a Guerra Civil, que negociei co gobernador civil Gervasio Martínez Villaseñor, un home de Suárez, que agora enterei, me digo, agora quero dicir onte, de que estaba nunha liorta moi forte co sector ultra do aparato do Estado franquista aquí en Galicia, e que, bueno, tivo valor apoiado por Adolfo Suárez e polo goberno de Adolfo Suárez de autorizar a manifestación da amnistía en Vigo. E a liorta era tal que cando Suárez o nomea gobernador civil en Pontevedra, 41 dos 61 concellos da provincia de Pontevedra se opuseron. O seña que, porque querían como gobernador a un tal Benito Sáez, que logo buscando resulta que tiña, aínda vivía no ano 2010 cando saliu o auto de Garzón, e aparece no auto de Garzón porque era unha das autoridades franquistas que tiña que ser interrogada sobre a represión durante a Guerra Civil e o primer franquismo. O sea, que era un ultra. E bueno, cando fomos ali, ainda non me queda claro, porque eu creo que hubo un momento aquí que había dous gobernadores civiles en Pontevedra. Porque cando nos recibiu, non sei se está Baldino por aquí, creo que fun con Baldino, cando nos recibiu no goberno civil de Pontevedra, non estaba nomeado oficialmente, que iso foi posterior, sino que formalmente ainda era o gobernador ultra que estaba apoiado na maioría dos concellos da provincia de Pontevedra. Por tanto, bueno, hubo xente que lle botou bastante valor, asegurounos que retiraría a Policía Armada e a Brigada Político Social para poder organizar a manifestación. Isto foi 4 meses despois da malladura das travesas, Por eso, moi importante, un éxito para nós, porque atopamos unha persona que tiña unha posición aberta, sabía dentro do réxime, que sabía que coa represión non se agravaba máis que o problema, que non se resolvía nada. Todo isto foi un ano antes de Atocha. E tivo, sobre todo, pues eso, unha confianza no Partido Comunista que o representaba ali para garantir unha orde que non fixo falta tomar precaución ninguna, porque, bueno, están dúas fotos aí da manifestación da amnistía, pois se organiza sola, e se non está os que mallan, pois os demais, pois facemos o recorrido como pasou dunha maneira pacífica e tranquila. Vendo as dúas fotos, é a primeira vez que se fai unha manifestación en liberdade, non?
Entonces, e ainda había moito medo en xeral na población. Estamos como amoreados, todos xuntiños ali, con unhas pancartas improvisadas de todo. E logo ao chegar ao náutico, pois, bueno, normalmente se cantaba algo, se berraba algo, pois hai un bosque de puños na esplanada do náutico. É dicir, que era unha manifestación obreira. E a razón de ser é que, tratándose do tema da amnistía, en Vigo tiñamos unha ferida aberta que foran os despedidos da folga dos 72. Entonces, a maior parte das pancartas facían referencia á readmisión dos despedidos, cousa que se logrou no ano 1977, pero, en fin, unha manifestación obreira convocada formalmente pola Táboa Democrática. De todas maneiras, foi o grande ensayo do 4 de Nadal, que tería lugar ano medio despois, porque seguimos por primeira vez o itinerario do cruce de Urzai con Vía Norte ata o Náutico, e porque un pouco ensayamos, pois, tanto co Concello e co Goberno Civil, pois esa negociación, que a única que fixemos en Vigo, a única negociación que fixemos en Vigo foi para poder manifestarnos de maneira libre e, polo tanto, masivamente, e un moi bo resultado. Repetimos o ano seguinte coa manifestación do 4 de Nadal pola amnistía. O 1979 foi un ano clave para a transición legal e para a movilización social pola democracia en Galicia e en toda España. O Sábado Santo, o 9 de abril de 1977, se legaliza o Partido Comunista de Galicia e polo tanto tamén o Partido Comunista o Partido Comunista de España e polo tanto tamén o Partido Comunista de Galicia, que, como sabedes, era a pedra do toque para saber se o tránsito iba a ser da dictadura a unha democracia realmente plural. O decisorio e o que se discutía, sobre todo o que se discutía con militares, era se se legalizaba ou non o Partido Comunista. Entonces Suárez decidiu legalizar ao Partido Comunista, e aquí Luis Estévez, que está aquí ante miña, que era o secretario de organización do Partido Comunista de Galicia, organizou en Príncipe pois unha especie de celebración así espontánea, pero realmente o acto que seguiu a legalización do Partido Comunista de Galicia 41 anos despois do fin da Guerra Civil, foi no pabellón das Travesas o 30 de abril. O audio ese que pasamos é, pois, da miña intervención naquel mitin estruendoso no pabellón das Travesas, donde eu empecé a falar da prohibición do 1º de maio, é dicir, legalizan o Partido Comunista en abril e prohíben o 1º de maio un mes despois. A situación, como vedes, era inestable. Logo, no vídeo hai tamén fotos de primeiros de maio en Vigo, os primeiros despois da Segunda República, pero son do ano 1978 e 1979. Logo, claro, a gran festa, digamos, de legalización que comenzou co mitin das Travesas foi o mitin no campo de Barreiro o 2 de xuño, xa no inicio da campaña cara a selección de 1976, coa presencia de Santiago Carrillo. Ese día hubo tormenta. Eduardo Fernández, que estaba por aquí tamén, organizara unha tarima, o vento alevou e hubo que improvisar unha tarima que serviu para que poidéramos falar, que veíase a parte de enriba, veíase no vídeo. A prensa dice que houve entre 10 e 12 mil participantes no mitin de Barreiro de Santiago Carrillo. Bueno, nas eleccións municipais de 1979 tivemos, pues, 8 mil votos. Eso que quer decir que se cadra a diferencia están aos que foron a ver se tiñamos cornos, digo eu, porque desde logo non nos votaron, pero si tiñan curiosidade e morbo por ver como éramos comunistas, que éramos como o resto da xente, pero se fixo creer a maioría da población que non era, que éramos xente moi moi extraña. Bueno, das eleccións primeiras de 1977, pois que saliu, bueno, gañou Suárez. Para o Senado mantivemos
o espírito unitario das plataformas de oposición de que viñan da clandestinidade, e se presentou a Candidatura Democrática Galega no ano 1977, composta por Valentín Paz Andrade, Francisco Fernández del Riego e Fernando Alonso Amat, o que foi San Vive, foi director presidente do Club Náutico e antigo membro do Partido Comunista. Logo, en 1979, presentamos a Valentín Paz Andrade, a Celso Montero e a Maximino San Martín, Celso Montero do PSOE e Maximino San Martín da Xunta Democrática de Vigo. Nas dúas ocasións solamente saliu Valentín Paz Andrade, realmente foi o único cargo público que ocupou, e bueno, sabedes que xogou un papel individual moi importante como representante do galeguismo histórico nese tránsito da dictadura democracia en Vigo e no conxunto de Galicia. E por fin o 4 Nadal de 1977, que hoxe celebramos aquí o 41 aniversario, a cabeceira esta que está detrás nosa é o símbolo da transición en Galicia. E, sobre todo, a gran manifestación do 4 de Nadal foi o cumio do proceso autonómico galego, que non se decidiu solo nos despachos, na negociación, senón, e sobre todo, na rúa. Non? Bueno, naceu eso pois, nunha conversa con miña, con Valentín e con Víctor Moro, no despacho de Valentín, frente ao García Barbón. E eu creo que foi unha proposta moi oportuna, tivo un grande éxito en Vigo pola potencia do movimento obreiro, a súa experiencia para manifestarse, para movilizarse, e porque a coordinadora do 4 de Nadal tivo unha unidade realmente amplia de todos os sectores interesados pola autonomía. Foi totalmente legal e iso facilitou a incorporación masiva da clase media viguesa a loita pola democracia e pola autonomía. Bueno, na coordinadora que fixemos xuntamos, digamos, todas as dúas plataformas anteriores, a Xunta, a Táboa Democrática, máis aportacións novas moi importantes. A UCD, que xa gañara as eleccións de Galicia, representada por Carlos Sueiro, non sei se os acordades algúns de vos, era del, que morreu xa. Tamén estaba Xosé Rivas Fontán, que viñera de Pontevedra con Gonzalo Adrio do PSP. Logo se engadiron o Partido Socialista o Partido Galego Socialdemócrata de Alfonso Zulueta e de Francisco Domínguez, actualmente director da Fundación Penzol, compañero meu tamén de Peritos de Vigo. Estaba tamén o Partido Popular Galego de Xaime Islac, onde na Coruña estaba neste mesmo partido Fernando García Agudín, e estaban integrados na Izquierda Democrática Ruiz Jiménez, vamos, e chamábamos a Democracia Cristiana. O PSDG e o PP Gálogo confluíron no Partido Galeguista daquel momento, non? Bueno, mención aparte merece Xoaquín García Pichero, alcalde de Vigo entre 1974 e 1978. Quero aquí, en fin, tamén non está entre nós facer unha loa del, porque realmente, en fin, esa xente que viña do réximen individualmente, pois eso, é certo que Suárez, de Madrid, respaldaba todo eso, pero hai que ter valor personal como tivo o gobernador civil o alcalde de Vigo daquel momento. García Pichero xa apoyara a Gervasio en 1976 para autorizar a manifestación pola amnistía e non reprimila como quería en fin o anterior gobernador, non? En España houve manifestacións pola amnistía, sobre todo despois en xullo de 1976 en toda España. Unhas se reprimiron, como Madrid e Barcelona, e outras se permitiron, como Sevilla, e neste caso Vigo tamén. Por lo tanto, hai unha historia detrás, non? E de traballo noso, de relacionarnos con García Pichero e co gobernador civil,
para acontecimentos así fora do común, como neste caso o 4 de Nadal. Mariluz me recordou de que o contacto previo con García Pichel foi na cafetería Marbella, donde eu falaba todo serio de estatuto, xa sabedes que eu de novo tamén era serio, non me falo non como agora de bello, que ainda en fin, sou máis gaiteiro. Penso que de novo era demasiado serio, e que García Pichel, Joaquín, estaba medio de broma, pero cumpliu. Editou un bando, pusémolo na cabeceira que non quería, puso os medios do concello para paralizar a cidade que pudiera organizarse a manifestación. Tamén tivemos o apoio dos medios de comunicación antes e despois deste 4 de Nadal. Eu, buscando en prensa, recollí unhas declaracións miñas que fixemos despois do 4 de Nadal nunha roda de prensa no Hotel Bahía, onde decía que acabamos de facer a máis grande manifestación da historia de Galicia, e sacamos ali a cifra de 300.000 participantes. A Policía Municipal dixo 250.000, e no conxunto de Galicia hubo 400.000. É dicir, imaginadevos vos, pois eso, as tres cuartas partes dos manifestantes do 4 de Nadal foron vigueses. Os 3 kilómetros que hai entre o cruce Urzai, Vía Norte e o Náutico se encheron de xente. Cando a cabeceira chegamos ao Náutico, aínda saía xente do punto de partida, e cando avanzábamos a cabeceira estaban as aceras e había xente na parte de diante. Eu creo que foi unha festa da democracia, foi unha celebración dunha democracia conquistada, e un pulo para conquerir o que nos faltaba, que era a autonomía. Un día de festa e un día para soñar. Ao final, no Náutico, María Xosé Porteiro está en Argentina, manda un saúdo para todos, que gustaría poder estar aquí. Ela leu un comunicado en nome dos organizadores, e Valentín de un pequeno meeting que aparece na foto do vídeo. A coral de Teis tocou o himno galego, e venceremos nós, vamos, con un pequeno homenaxe aos que empezaron con forza a loita democrática en Galicia, que foi os estudiantes de Santiago de Compostela en marzo de 1968. A infraestructura para organizar o 4 de Nadal foi moi importante. Formamos unha especie de comisión técnica, e ali foi decisivo Suso Cano, que naquel momento era o director de Galicia Deportiva e da Folla do Lun, e de La Hoja de Lunes. Maximino San Martino deixou na Rúa de Colón, onde era Ropal, un localciño donde a coordinadora do 4 de Nadal pues vendía bandeiras, e en fin, servía de centro de coordinación. O máis importante foi unha xuntanza dos organizadores do 4 de Nadal coa xunta directiva do Club de Fútbol Celta, onde Suso Cano pues levou a voz cantante acompañado de Mariluz, onde se logrou de que o Celta de Vigo, no partido do propio 4 de Nadal, ás 12 da mañá, pois sacara unha bandeira ao campo, que facilitou Manolo Soto, se cantara o himno galego por primeira vez nun estadio de fútbol desde a República, e se fixe unha solta de palomas por aquelo das palomas da paz. Axudou moito a asistencia masiva de todo Vigo logo ás 4:30 dun domingo, ás 4:30 dun domingo, que encheron Vigo de bandeira. Ali vendíanse en Colón tamén bandeiras, e se puseron nos balcóns, e había moita xente con bandeiras pequeniña na manifestación. Un domingo ás 4:30, a ver a onde imos hoxe un domingo ás 4:30 da tarde, verdad? Cando se está coa siesta e coa partida e todo, eran outros tempos, pero eran outros tempos colectivos tamén, e a xente quería participar nese cambio histórico. O 4 de Nadal de 1977 foi fundamental para que o ano seguinte, na Constitución, no seu artículo 2º, se recoñecese a Galicia xunto con Euskadi e Cataluña como nacionalidades históricas. Os que hoxe defenden a Constitución, algúns deles se esquecen
de que en ese artículo segundo, aparte da unidade de España, se falaban nacionalidades históricas con dereito ao seu autogoverno. Pero bueno, son cousas da batalla política de cada día, que xa sabedes que non hai que facerle as veces en moito caso, sobre todo cando un fala con unha, en perspectiva histórica. O 4 de Nadal de 1978 serviu para que se nos recoñecese como nacionalidade histórica en base aos estatutos de autonomía que foran aprobados durante a Segunda República. O de Galicia, como sabedes, se aprobou no ano 36 e non chegou a entrar en rigor polo golpe militar. Tanto foi unha gran conquista. Eso dicen que para que sirve a manifestación, para que sirve o 4 de Nadal. Porque Galicia tuvera unha vía rápida a autonomía polo artículo 151 da Constitución e fora reconhecida como nacionalidade histórica, que logo cando se elaborou o estatuto está no punto primeiro do Estatuto de Autonomía. Galicia é unha nacionalidade histórica. Eso logrou unha xente manifestando, non tantos organizadores, porque ás veces se organizan e a xente non ven. Entón, cando a xente ven, nos poñemos os medios. É a xente quen protagoniza e quen consigue o éxito, non tantos organizadores, verdad? 1979 hubo eleccións xerais, hubo eleccións municipais e o segundo 4 de Nadal. O máis importante localmente é que alcalde Soto, o Manuel Soto, elexido alcalde de Vigo, co apoio da Rosta Esquerda, do Partido Comunista de Galicia. Tiñamos tres concelleiro, Carlos Núñez, que está aquí con nós, Baldino Varela, Tito do Campo, e logo co apoio de Unidade Galega e do que era en aquel momento bloqueo, según unha unidade da esquerda alrededor da candidatura de Manolo Soto, de maneira que foi o primeiro alcalde democrático que tivemos en Vigo e ao mesmo tempo o primeiro alcalde socialista despois de Emilio Martínez Garrido, que como sabemos foi fusilado polos franquistas en 1936. Ao final dese ano foi o segundo 4 de Nadal de 1979, chamado tamén o do Aldrase, ¿no? A UCD aproba en Madrid un estatuto para Galicia descafeinado de todo, podían facelo porque gañaron as eleccións en Galicia e gañaron as eleccións no conxunto de España, polo tanto podían facer o que querían. O 22 de novembro chegou a noticia de que se aprobara ese estatuto que tiña a oposición do resto dos partidos, vamos, da esquerda fundamentalmente e do galeguismo. Entón, dunha maneira máis ou menos espontánea, houve unha xornada de manifestación diante dos concellos e a partir dese momento os concellos recentemente elexidos, donde había alcaldes de esquerda ou galeguistas, non? E a partir de aí os concellos colleron o protagonismo nese segundo 4 de Nadal, e onde Vigo volveu ser outra vez pois fundamental, porque Manolo Soto convocaba aos demais concellos, pecharon os concellos e el mismo encabezou unha delegación que foi a Madrid a entrevistarse con Adolfo Suárez, se reuniu con un vicepresidente e todo eso. O sea, un momento moi importante. Logo, eso foi o 22 de novembro, e moi rapidamente se convocou un segundo 4 de Nadal, os mesmos que organizamos o primer 4 de Nadal dous anos antes, pero sin a UCD, porque estábamos contra o estatuto da UCD, e con engadido do Partido Obreiro Galego, que Camilo Nogueira e Paco Lores, que está aquí, fundaran dous anos antes, en 1977. Esas son as novedades. Os demais éramos os mesmos. Hubo a mitad da participación na rúa, participaba a esquerda e o galeguismo exclusivamente, pero ainda así en Vigo hubo 150.000 manifestantes e no conxunto de Galicia 238.000. Se non vos acordades ben, porque hai confusión, do 4 de Nadal do 79 non hai fotos. Bueno, están nos arquivos, pero en internet e na prensa atopei. E entonces hai moita confusión, e cando se fala dese 4 de Nadal contra o estatuto
do Aldrase se pon esta foto, non? Que corresponde a 1977, pero cando vos diga o que cantábamos ali, vos vades acordar, decíamos que se vayan, se vayan, se vayan, que se vayan de aquí, que se vayan, se vayan, se vayan, los caciques de la UCD, en galego, ou en castelán, xa non estou tan seguro, porque a mí me salió un castelán. Bueno, naquel momento era necesario, despois hubo un acordo de todas as forzas políticas e hubo unha rectificación. Porque despois de esas grandes manifestacións en Galicia, Adolfo Suárez se fixo unha autocrítica, que chamou, dixo que había habido errores psicológicos con os gallegos. E UCD acepta a reforma e teñen lugar en setembre de 1000 o pacto do Estado, e no pacto do Estado se consiguen as mesmas competencias que o Estatuto de Cataluña e o Estatuto do País Vasco. É dicir, que creo que foi o gran logro do segundo cator naval. O primeiro, ter acceso rápido á autonomía, o reconocemento da nacionalidade, e o segundo, conseguir as mesmas competencias que os vascos e catalán, porque o goberno de Suárez tiña medo de que se lle daban ao mesmo nivel de competencias aos galegos, pois Andalucía e outras comunidades autónomas quererían o mesmo, e entón, pois eso, a Unidade de España se podía resquebrasar, etcétera, etcétera. Bueno, pero ao final conseguiuse o acordo entre todas as forzas políticas, incluso na época Xosé Luís Barreiro, Alianza Popular tamén se uniu a ese novo estatuto, que non enchía nunca totalmente, pero dunha maneira satisfactoria as nosas arelas. O referéndum foi o 21 de decembro de 1980, o estatuto foi aprobado polo 73% dos votos emitidos, pero hubo unha abstención enorme do 71%, moito maior que en País Vasco, Cataluña e en outros lugares, incluso Andalucía. Bueno, nas cidades que se movilizaran nos 2-4 de Nadal non hubo tanta abstención no conxunto de Galicia. No conxunto de Galicia, sí. Eu creo que é unha demostración que a institucionalización ás veces mata a participación. A Xunta preautonómica fixo unha campaña institucional, gastou 120 millóns de pesetas, que é moito. A recordaréis, porque se utilizaba a campaña institucional o lema de "Anque chova, vota", foi moi criticada pola esquerda e polo galeguismo sano en un momento como unha campaña mala, comercial, que non logrou conectar co sentimento galeguista, autonomista dos galegos que se reflexara no primeiro e no segundo catro de Nadal. Outro erro tamén foi que os partidos fixemos campañas separadas para pedir o sí ao referéndum, ¿no? Como se fueran unhas eleccións xerais, ¿no? E tamén creo, sinceramente, tamén me autocritico, foi un erro o desembarco que houbo dos líderes dos partidos estatais. Aquí estuvo Felipe González, estuvo Santiago Carrillo, estuvo Manuel Fraga Iribarne. Entón, non acabamos de unha campaña que non estivo en feita e non interesou o conxunto da poboación, sobre todo no medio rural. A excepción foi Vigo. Eu recordo ter organizado, co apoio do Concello, un acto unitario en Castrelos. Non sei se alguén máis acorda. Un acto unitario, sí, di Paco que sí, en Castrelos, onde estaba de logo Manolo Soto tamén, estaba Saime Isla, supoño que alguén da UCD, etc. Tampouco atopei na hemeroteca datos, seña, pero foi a contracorriente, porque realmente a campaña referéndum descansou nos cartos e na campaña institucional, e cada partido pois a súa bola, é dicir, o fixemos mal. O pasa que a autonomía logo se ganou o consenso, pois funcionando día a día entre aquel ano de 1980 e hoxendía, incluso nas primeiras eleccións autonómicas de 1981, o sector da esquerda
e do nacionalismo que viña facendo campaña dicindo estatuto non autodeterminación, si se incorporou tamén concretamente o Bloque Nacionalista Galego ás institucións autonómicas. O sea, que o final foi un final ese sentido feliz. Conclusións e remato. Vigo aprendeu a mobilizarse na transición ata hoxe. 40 anos despois seguimos sabendo facer manifestacións. Segundo, a democracia e a autonomía foron conquistadas, non concedidas, con coste para algúns, pero de todas maneiras un coste que mereceu, creo eu, a pena. Terceiro, neste edificio, antes cárcere, hoxe museo, podemos decir que gañamos a batalla da transición entre dictadura e democracia. É o símbolo da nosa historia, estar vitoria, estar aquí dando esta conferencia e poder ir celebrando. Cuarto e último, a transición vista dende Vigo é unha victoria indubidable se consideramos a correlación de forzas existente. O tránsito da dictadura e democracia se fixo, como todos sabemos, baixo a bota militar. E cando eu remato o meu relato, que en 1980, pois o ano seguinte, en 1981, será o primeiro golpe de Estado máis importante, que o 23F, xa houbera outros intentos antes e posteriores. Por lo tanto, duro e difícil, xa veíamos en Galicia cal era a correlación de forzas. Realmente, en Galicia, loitaron pola democracia as grandes cidades, principalmente. Por lo tanto, unha minoría da población moi combativa, porque se o que se fixo en Vigo, en Ferrol e en Santiago se hubiera feito en toda Galicia, hubiera habido, sin dúbida, hubiera unha ruptura democrática. Nada máis, que decir a nova xeración? Bueno, me preguntan en algún emisora, en algún medio de comunicación, a xeración que naceu co 15M, que accedeu a política con unha forza considerable. Pois o Consello deste bello excombatiente pois é que é historiador, é primeiro que descoñecer o pasado e descoñecer o futuro. Segundo, que cumpre seguir a defender as liberdades que tanto nos custou gañar, vésase Andalucía. Terceiro, que con unidade e movilización se poden acadar máis e mellor democracia para todos e todas. Ánimo, máis nada, viva Vigo, viva o 4 de Nadal.